é unha exposición fotográfica sobre a vida de Rosalía de Castro, de Xurxo Lobato, que é un dos prestixiosos fotógrafos de Galicia, da nosa Galicia contemporánea. O que trata a través da fotografía é de expresar e de contarnos a vida, a experiencia do que influe en Rosalía de Castro. Entón hai unha parte dedicada aos lugares, por exemplo, nos que viviu, Madrid, Santiago de Compostela, Padrón. Hai unha parte que son as paisaxes nos lugares nas que viviu, por tanto, as paisaxes que influen na súa produción literaria. E despois hai diferentes aspectos simbólicos que tamén explican determinadas temáticas da súa obra. A soidade, a reivindicación de Galicia, etc. A exposición traémola dentro do Servicio de Normalización Lingüística porque unha das partes que caracterizan a obra de Rosalía de Castro é a reivindicación do uso do idioma, da dignidade dun idioma, da validez dun idioma para expresarse tanto literariamente como en calquera outro ámbito da vida. Por lo tanto, o que quixemos foi, dende a normalización, que por medio dunha manifestación artística non tan divulgada como é a fotografía, que non deixa de ser arte, a través diso explicar tamén a importancia da lingua. Tratar de entender a Rosalía dende a fotografía, dende a mirada de Xurxo Lobato e utilizando polo medio a reivindicación e a normalización da lingua galega. A idea de Xurxo Lobato é como se achega ao fotógrafo a Rosalía de Castro a partir do que existe hoxe en día. Claro, hai máis de 150 anos que Rosalía xa non está entre nós, entón a partir do que hoxe conservamos de monumentos que conviviron con ela, pero tamén de outras cousas que se foron evoluindo, foron modificándose ao longo da historia de Galicia. Entón, a fotografía, a través do ollo de Xurxo Lobato, é como nos introducimos en Rosalía de Castro. Por lo tanto, non vamos a topar retratos de época, de século XIX, nin imos a topar manuscritos dela. Nunha parte, na entrada aí, temos unha exposición aparte que temos isto, pero que é a propia exposición Airiños, Aires, Rosalía, é a mirada de Xurxo Lobato acercándose a Rosalía. É a primeira vez que se fai un retrato de Rosalía de Castro dentro do mundo da fotografía. Había exposicións de carácter literario, exposicións de carácter escultórica, por exemplo, pictórica, pero é a primeira vez que dende o mundo da fotografía unha persoa, neste caso, de coñecida e recoñecida calidade como é Xurxo Lobato, se achega a Rosalía. Por lo tanto, que imos ver son imaxes actuais, en algúns casos, incluso, imaxes que nos poden soar. Hai imaxes de Vigo, da Rúa Real de Vigo, por exemplo, que podemos pasear e son exactamente igual que o que imos ver aquí. A exposición está aberta polas mañás e polas tardes aquí no Multiusos ata o 31 de outubro, na sala 1 e a sala 2. É unha exposición grande, é a primeira vez que ven unha vila galega, estivo nas 7 grandes cidades con relativo éxito e é a primeira vez que se vai instalar nunha vila.